Menos discurso e máis recursos. Menos discurso e máis recursos. As nosas comarcas. As nosas comarcas. Tamén agradecemos a presencia de entidades e institucións e acompañarnos nesta demanda. Temos con nós a dous grandes ferroláns, aos que agradecemos enormemente a súa presenza. Bueno, de verdad, a título persoal só quero decir que desde logo é un inmenso privilexio, creo que Miguel comparte o que vou decir, de estar aquí representando a voz de todas e todas vos, de toda a cidadanía de Ferrolterra, nunha causa, ademais, que nos interesa absolutamente a todos, na que ninguén pode estar en contra. Asegurando a súa plena integración no eixo atlántico de alta velocidade. Que así sexa. Gracias por vir.